Moi boas. Nesta nova edición de Paquetiños Roleiros traemos unha proposta moi especial que sabedes xa por casos anteriores que teño especial cariño, sobre todo pola persona que ten a iniciativa, que é a Tosir, e tamén pola forma en que fai as propostas, que é a través dun Patreon, a través desos mecenas que contribuimos podemos ter material roleiro de diferente índole baseado basicamente nos deseños. E neste caso traemos as Semillas do Profano, o volumen 3 de das aventuras de terror cósmico, aunque bueno, ten unha nomenclaturas que vai variando tamén, vai adaptándose. Neste caso falamos de 9 one shots de terror cósmico para ratas en las paredes, ven nun só tomo, e mirade que tochón é, son unhas 500 páxinas, creo lembrar. Non, si, 500 páxinas, pouco máis. Cun diseño moi baseado en Midjourney, o sea, moi empregada como ferramenta en Midjourney, pero ten unha evolución Adri moi interesante, e aquí chega unha das súas últimas publicacións con unha sorpresa que despois veremos ao final. Este volumen 3 que vos dicía pola nomenclatura, porque o primeiro que sacou fora este Aventuras de Horror Cósmico volumen 1, que era así a vacía por si os senra, mirade a evolución xa non solo polo tamaño, sino pola maquetación e polas calidades. Estamos falando aquí de tapa blanda sin solapas, e vou baixar un poquinho aquí o volumen da música que me estáis a doce sordo, digo. E a maquetación, pues aquí era máis, xa está bastante elaborada, pero máis sencilliña comparado aí desmirar agora aquí a evolución, pero bueno, xa tiña unha calidade interesante, variación diferente, tipo de maquetación e tal, cambiando cores, tipografías, moi ben. Un railroad bastante, interesante. E despois pasou a El Paso de Viudas, seguía máis ou menos na mesma calidade, vedes que por tamaño e todo máis ou menos era igual. Esta é de Adri, a aventura. E despois sacou un volumen 3, claro, aquí é onde decimos que o volumen 3 se perdona, ¿no? Porque este era Aventuras de Terror Cósmico, entendo que esta é o volumen 3, pero polo medios tamén sacou El Jardín, que saberedes que aquí sí que cambiou o deseño este cuadrado, que está moi chulo, máis finiño tamén, ¿no? Pero pone volumen 3, Aventura de Terror Onírico. Pensaba que, bueno, ao final eran de terror e era o volumen 3, pero aquí volve co volumen 3 outra vez. É un poquinho así, pero bueno. Porque volumen 2 e un de terror onírico non hai, o sea que é un poquinho, vamos, daquela maneira. Aquí sabemos tamén unha evolución de máis imaxes, moitas xeradas por inteligencia artificial, pero con moita variación de tipografías, que con pouco texto e moito arte, moi interesante. E entón pasamos agora xa a esta proposta, que é, sabedes que fai campaña como mecenazgo a través de Patreon, que é a través de conseguir mecenas, pues desbloquear algunhas metas. E ao final, pues quen a quería en formato físico, pues o falaba con el e se solicitaba, como é o meu caso. E aquí está, e chegou. Ten un marcapáxinas tamén, e vedes que aquí xa as 9: El Señor de los Ghosts, Becerro de Oro, Juguetes del Durmiente, El Último Acto, El Templo de Rogur, El Cordero de Dios, El Hotel de las Mil Puertas, El Pacto, El Legado del Príncipe, Agradecimientos y Legado Profano. Hai diferentes autores e vedes que hai moito arte, moita tipografía. Hai algunha tipografía un poquinho complexa de leer, tamén vos lo digo. Vamos a ver, non sei onde empezaba aquí. Quería ver os autores, se lo ponía por algún sitio. Vamos a ver, vamos a 22, que é onde empeza. Pero aquí, claro, moita páxina, pero depois resulta que non hai número de páxina, e aquí, para topar onde empeza a primeira, volves de tolo.
non sei onde, aquí está, vamos a ver. Este é el señor de los Ghouls. ¿Dónde estaba aquí? El señor de los Ghouls. Que esta era de... Esta de Robert Iberican Games, sabes que su canal de Twitch. Edición de Atosir, corrección de Ketor y Santiago Ramos, playtest, diseño y maquetación de Adri también, ilustraciones, sabéis que pon Adrián Díaz Ramos y Millone, non se oculta. Sabéis que hai un debate sobre esta cuestión. Eu entendo que cando alguén fai este traballo un pouco por amor a arte, pois non está mal. E bueno, é un debate a ter co tema das IAs, porque penso que a cuestión é que ten que haber unha regulación e non debe derrubarse traballo aos autores, ou polo menos deben ser remunerados, porque hai quen se pensa que calquera pode estar pagando arte para facer publicacións roleiras, e isto moitas veces é inviable. E tamén pois hai bancos de imaxes e tal, onde se paga aos autores. Pero bueno, eso é un debate que tamén é bastante polémico con determinados puntos interesados, non? Ou subjetivos, que non é o caso. Este caso é precisamente Adri non é que se este forrando con isto. E vamos ao esencial, que é, temos 9 one shots con seus personaxes, con un diseño moi chulo. Isto lle dá moita vida a Ratas nas Paredes. Está ben tamén que agradecer a The Hills Press que permita que, porque debería, non, pues dar esa autorización, aunque bueno, es que hai unha boa relación entre Adri e The Hills Press, pues que unha publicación teña obras derivadas, está moi ben porque lle dá máis vida. Non esa famosa continuación das líneas, non? Pois permite unha liberdade creativa bastante interesante e que non quede atado a que todas aquelas publicacións de un manual teñen que ser exclusivamente publicadas pola editorial que publicou, non? Pois iso encorseta moito, tamén limita os autores, e os autores teñen a liberdade de publicar libremente, como fixo aquí a Tosir, a mellor Héctor Gil Gonzalo, el Becerro de Oro. Estes autores ao mellor presentan estas aventuras ou estas bueno, dependendo do tipo de xogo que se poda chamar do nome, non? Este tipo de partidas, non? Ou de campañas ou o que sexa. E ao mellor a editorial pois non le ve que vai a ter cabida e pois non le interesa publicarla. Pois se hai autopublicación, pois benvidas esa. Vedes, vos estou ensinando un pouco así a maquetación para que veades a calidade que ten. A veces faise un pouco aquí, por exemplo, é unha lectura sinxela. Os colores máis escuros igual costan un pouco máis de ler. Depois resulta que cambiamos, hai que andar a dar un poquillo a volta. Está moi ben, artísticamente ou visualmente moi interesante. Este tipo de letra que vai como tipo manuscrito costa un poquinho de ler, pero tamén é verdade que non é parte do que son as aventuras, sino que son parte dos trasfondos da mesma aventura, non? O sea, porque é un tema que sea unha referencia rápida para cando ti o leas. Pero o importante é que así que aquí sí que están claras as partes interesantes da partida. Moito vedes que ten Los juguetes del durmiente, por Ignacio Casuso Fernández. Non coñezo este autor, igual algún de vos sí, pero eu non se dá o caso. Bueno, tampouco vou a repasar demasiado porque se me va a dar aquí. Estamos na 131.7 e son 500, o sea que con eso vos digo todo. O que vos digo, a mí me parece moi interesante apoiar a artistas, porque Adri é un artista con un talento espectacular. Álvaro Carvajal Fernández, El último acto, quería mencionar todos.
Non sei se ao final venía algo, porque no inicio non pone autores. Non, pois ao final non ven. Agradecimientos. Vale. Pois que vos estaba dicindo que me parece moi ben que se apoyen a artistas como Adri, que publiquen este tipo de material, porque nos dá moito vida, moito trasfondo para o ramo roleiro, que é bastante de si convulso e feble como é, que el Templo de Rogur, Santiago Ramos Santos, un programa convulso donde hoxe en día publicar é un xeito bastante, ten bastante complicación, máis que nada porque hai unha crise actual de rol. Está claro, hai editoriais prácticamente xa que non publican, o ritmo de publicacións baixou, os mecenazgos están de capa caída. El Cordero de Dios, Fran Núñez Gavira, están de capa caída, non hai os resultados que se tuveron antes tamén nos emocionamos moito cos mecenazgos, despois hubo desilusións, xente que entraba por rapiñar directamente, hai que decirlo, moito libro en estantería sin xogar, porque ao final todos temos vida e non temos o ritmo de xogo que podíamos ter antes. El Hotel das Mil Puertas, por Marcos Pastor Blasco. Antes, pois, bueno, cada un ten a súa vida e o seu pasado, no? Pero eu lembro na miña adolescencia, pois, bueno, que podíamos quedar e xogar tardes enteiras, e agora mellor, pois, a vida nos sitúa en outro contexto e podemos xogar online, pero as partidas online pois teñen unha duración máis corta e pois aquí, eu sempre digo o mesmo, un one shot é unha partida para unha tarde. Se o trasladamos a sesións online, pois normalmente son 3 sesións, porque non vamos a facer sesións de 4 horas online. Podes facer unha hora e media, 2 horas, 2 e media como moito. Eu por exemplo teño costume de quedar ás 10 e desconectar ás 12. Entre que empezas e non empezas, ao final as sesións son de 1 hora e media. Está ben porque son intensas, pero tamén é verdad que, bueno, pues que eso, que ao final que un one shot pues se vai a 3 sesións. Aquí temos el pacto por Valle Gabriel Cometa, tampouco coñezo. Y bueno, estos one-shots, bueno, son de lectura bastante. Adrián ten o Legado del Príncipe, esta é súa, é unha perspectiva bastante pulp esta aventura. Todo donde voltas a non chamarlle aventura, porque hai un escenarios ou hai unha denominación específica para cuando son de terror onírico, de terror cósmico, e non me dá saído da cabeza. Bueno, mira, se o lembrades o podedes nos comentarios e me correxides para saber exactamente como se chama. Mellor antes de que acabe me sae, pero dubido moito. E, bueno, pues este material pues dá para eso, 9 one shots, que continúa a línea, eu supoño que é sagrada, está en material Adri ahora na recámara bastante interesante e con publicacións que con moito hype. Mira, si sabía eu que en algún sitio estaba en todo, está na contracapa. Iberican, Héctor Gil, Ignacio Casuso, Álvaro Carvajal, Santiago Ramos, Fran Núñez, Marcos Pastor, Valle Gabriel e Adrián Díaz Ramos. Para ratas las paredes, a todos irán. Aquí tedes bueno, non o mirades, pero está no overlay deste vídeo, patreon.com/atosir, e se queredes ser mecenas de Adri, pois hai diferentes niveis. Eu creo que está ahora en, non me acordo cuánto era, 5 euros, 5 e pico, algo así, mensuais, e é verdad que sale material bastante interesante. E vos decía que chegou con unha sorpresiña, e a mí isto hai tempo que quería mirarlo. Night of the Abyss. Aparte está preparando un setting para Foundry bastante flipante. Eu te vin algo do que publicou, o sea, do que
ten preparado, non está publicado, e vai ser moi interesante. Bueno, non sei se o mirades se ve moi ben a imaxe, pero a inspiración tamén, o seu marcapáxinas, a inspiración é clara en Hollow Knight, ya sea cos personaxes que que ten un sistema propio. E bueno, pues aquí isto é para facer Hultar el Guardián, Gauklin el Iluminado, Shektra el Campeón, Valka el Asesino, Kaedan la Espada del Rey. Y bueno, aquí mapita y tal. No sé si se irá primero de esto o a segunda de Hollow Knight, este Silksong, ¿no? Pero bueno, que é unha proposta bastante interesante porque si xogache del Hollow Knight, que é un plataformeo, ten un trasfondo bastante chulo que espero que la haya podido trasladar ben. Hubo pouco que link, me parece bastante interesante o que se pode xogar con Eye of the Abyss. Pero bueno, volvendo a Sevies de lo Profano, como vos decía, ten publicado xa estes 9 one shot más 3 aventuras máis, escenarios máis, ou como le queramos chamar, para Ratas en las Paredes, a base do material que ten publicado oficialmente de Hills Press, que ata agora, bueno, son todas as aventuras que sacaron, escenarios que saíron no mecenazgo, máis a frecuencia Bauman, e coido que antes de que acabe 2024 teremos Fe, unha aventura creada por Víctor Romero. Así que longa vida a Ratas las Paredes. Para mí é unha proposta moi interesante para xogar terror cósmico con un sistema lixeiro e que dá pé a narrativa. E se non entrachedes, pois lamentablemente non vos podo recomendar ninguna tenda onde mercar, porque isto é exclusivamente para os mecenas, pero sí que se entrades no Patreon da Tosir podedes ter acceso as súas publicacións en PDF. E quen sabe se o mellor quede algún manual destes, algunha publicación destas a maiores e teña sorte de facervos con ela. E nada, como sempre vos digo, nos vemos pantallas e non nas mesas. Un saúdo, hasta logo.